Os empresarios da Pobra e a Deputación traballarán da man para impulsar a asociación e o Concello. A patronal impulsa coa Xunta de Concello a creación de novo chan industrial para asentar emprego no municipio. O pasado xoves, o presidente da Asociación de Empresarios da Pobra, Fabri Vidal, mantivo unha reunión de traballo co presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso. Afondaron en diversas cuestións e González Formoso garantiu o apoio do ente provincial para impulsar a patronal e xerar movemento no concello pobrense. Ofrecéusenos a darnos mobiliario para aquí para a asociación, que o veu moi vello, moi escaso, non tiñamos unha mesa de reunións para poder falar con el, e díxonos que nos botaba unha man en rehabilitar a asociación para ter algo de mobiliario para poder dar unha impresión dunha asociación máis moderna, que estaba moi anticuada esta, parece dos anos 70 ou dos 60, os muebles que temos. E despois tamén pedímoslle que asfaltaran o polígono industrial, que nos facía falta, que os empresarios do polígono que o estaban demandando. E sinalou que un tema no que fixeron moito fincapé é en recoñecer o labor realizado por Severino Escurís cun acto especial polo seu século de vida. É unha persona moi importante aquí na Puebla, das cales comenzaron sempre a súa trayectoria levando todo o tema da conserva, e queríamos facer un gran homenaje, que o merece. A idea era leválo ao Cine Elma, que é da familia, con todos os seus traballadores, personas distinguidas, darlle ese reconocimiento e, se el nos podía ceder a rotonda da Diputación, antes de entrar no polígono, para facerlle un busto, ali con unha placa, e ofreceuse a pagárnosla el. Ademais da cesión da rotonda para colocar a imaxe, homenaxe que Vidal apuntou que se realizará en conxunto co Concello da Pobra. Porque ora o edificio este que era da familia Escurís, agora é do Concello. O alcalde tamén se mostrou partícipe a apoiarnos nesta iniciativa, e cos gastos que fagan falta van entre o Concello e a Diputación, pero bueno, a Diputación dixo que corría cos gastos de todo. A patronal mantivo tamén unha reunión de traballo coa conselleira de Economía e Industria, María Jesús Lorenzana, cun tema principal que se abordou a creación de chan industrial. Queríamos chegar a Puebla con Ribeira, a ver se éramos capaces de facer o macropolígono. Dixéronos que non podían por varias cuestións. E que fixemos? Dixéronos dos TAPE, dos propios zonas de aceleración de proxectos empresariales, que nos axudaban en tema de como elaboralos, buscar empresas, que, bueno, de maneira rápida xa fun eu contactando con algunhas, como poden ser SBC, a gasolinera que estaba en Ribeira, Kervir, ven tamén Ignacio González Montes, que quedouselle corto lá en Couso, temos Grúas Norte. E Magán, de Santiago, ao non poder desenvolver o proxecto do macropolígono, apostouse polas ZAPE para promover chan industrial e crear novos empregos na Pobra. Enganchábamos Palmeira, enganchábamos a tomada, entraban por un lado, salían por outro, tiñamos aí un polígono como Dios manda, que é o que nos foi falta para a comarca, pero non pode ser. Ao non poder ser, é como se tes un campo de fútbol e só colles o córner ou, bueno, pois vamos collendo poquinho a pouco, pero financianolo desde a Xunta, danos esa posibilidad, e a Diputación axúdanos na técnica que nos faga falta para poder levar a cabo ese proxecto. Agora mesmo os técnicos están a traballar na procura do mellor espazo para construir novo solo industrial. Todo o macropolígono que había están buscando o máis ideal que haya. Non sabemos ahora exactamente, nos pedímoslo ao lado da vía rápida, o máis cercano, pero será ou non será. E se hai aí Aguas de Galicia non deixa, pois non pode ser. Se pasa un cableado eléctrico, pois igual non pode ser. Se nos aparece unha mámoa, tampouco. Nos pediron que tuéramos que ter empresas que foran capaces de generar 9 empleos directos ou 25 indirectos. Eu xa lle dixen, eso xa o facemos xa cunha empresa sola. E claro, sin tocar moito, xa se nos ofreceron estas. Van a querer vir bastantes para aquí agora. Xa que recordar que o chan é máis económico que o que se pode atopar fora da comarca. Este proxecto está dando os seus primeiros pasos e Vidal confía en que sexa unha realidade pronto para dar máis vida á Pobra.